Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia de Correo Televisión. Saudamos, como sempre, a todos os que nos seguen tamén a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe estivo Rajoy en París clausurando un foro sobre paro xuvenil. Reuniuse tamén co presidente François Hollande, mentres en España se segue a falar do déficit do Estado e do déficit das comunidades, un asunto que volvemos a abordar hoxe na tertulia. Para as autonomías haberá déficit á carta e as que fixeron os deberes, como é o caso de Galicia, serán compensadas. Nin Rajoy, nin os seus ministros, nin os varóns do PP, cos que onte se reuniu o presidente do goberno, arrouparon a Aznar na presentación dun libro editado pola Fundación FAES, presentación que tivo lugar no Congreso. Logo falaremos tamén das reaccións ás críticas que lle fixo o expresidente á xestión de Rajoy. E xa en clave en galega, mañá temos sesión de control ao goberno. Unha vez máis, por terceira vez, a oposición volverá a preguntarlle a Feijóo polos contratos asinados cas empresas de Marcial Dorado na cárcere por narcotráfico, mentres o PP espera coñecer a proposta do PSOE sobre a reforma electoral que os populares galegos queren aprobar este mesmo ano. Son os asuntos dos que imos falar hoxe cos nosos convidados, dous profesores da Universidade de Compostela, Xoán Bascuas. Hola, Xoán. Hola. Benvido. María Bastida. Que tal, María? Que tal? Benvida tamén. Gracias. E o doutor en Dereito Público tamén pola USC, Alfonso Villagómez. Hola, Alfonso. Hola, Susana. Benvido tamén un día máis. Bueno, empezamos falando do déficit. Hoxe coñecíamos que o do Estado situouse en abril no 2,3% do PIB, un punto máis que hai un ano, na reunión que onte mantivo Rajoy cos seus presidentes autonómicos para falar do reparto do déficit das comunidades. Pois non houbo acordo, pero como lembraba hoxe mesmo Feijóo, ese acordo ten que chegar no Consello de Política Fiscal e Financeira previsto para máis ou menos dentro dun mes. Hai entre os varóns do PP o temor de que o goberno que irá beneficiar a Cataluña. Decía onte Rajoy que non hai ningún acordo previo con ningunha comunidade e que en todo caso se actuará por criterios obxectivos e non políticos. Dase por feito, en todo caso, que haberá déficit á carta, é unha expresión que non soa ben, déficit asimétrico, como que irades, que Cataluña terá unha marxe maior, non? Neste debate, sí ou non a ese déficit asimétrico, vos que pensades? A ver, Xoán Bascuas, está xustificado, por exemplo, no caso de Cataluña ou de outras comunidades? Si eu pudera tomar decisións neste sentido, probablemente negaría maior que a cuestión de como se está a xestionar o déficit e o papel que ten a xestión do déficit dentro do desenvolvemento económico, non? Pero como non podo facelo... Para empezar, claro, porque se está centrando a atención sobre un elemento que merece unha reflexión, si é que a contención do gasto é un xeito de dinamizar a economía, cando o que se está demostrando é que levamos xa 4 anos con políticas desta índole e as de austeridade, pois no caso galego xa levan uns 5 anos e non teñen contribuído notablemente a un crecemento económico, non? E logo tamén o impacto que ten o déficit na economía galega e española, onde se require non unha contención mínima, sino pois niveis de gasto moi elevados para poder xerar emprego neto, non? Por exemplo, que é, ao fin e ao cabo, para o que se desenvolve e se xestiona a economía, para xerar emprego e para xerar riqueza. No tocante a dinámica do debate que se deu estes días entre os distintos presidentes do Partido Popular nas comunidades autónomas, pois é claro, demostrase un elemento principal, e é que o debate xa sobarda o que é estrictamente unha forza política, a do goberno do Partido Popular, e que está xa nun elemento que ten unha impronta, unha importancia moito maior como é a territorial. Púdose comprobar na discusión entre Monago, o presidente de Extremadura, e o presidente de Valencia, o señor Camps, non? Con todo, si o xeito de xerar e dinamizar a economía, si o xeito e os problemas que teñen cada un dos territorios son diferentes, malamente poderemos homologalo. E tamén podemos tomar como exemplo o propio Estado español. Si o Estado español non ten que verse nunha situación de responder ao déficit igual que outros estados da Unión Europea e non hai homoxeneidade no ámbito da Unión Europea, que é quen determina como se ten que xestionar ese déficit, que niveis hai que alcanzar dese déficit, en boa lógica dentro do Estado español tamén debería ser diferente. Bueno, pois como punto de partida moi ben. A ver, Alfonso, como veches vendo ti este debate, esa rebelión de varóns do PP? Pues yo quería hacer una reflexión más general. Creo que esta cuestión en concreto del déficit pone de manifiesto cómo chirría la estructura del Estado que nos hemos dado. El déficit es realmente, Europa nos lo exige
al Estado español. Lo que pasa es que el déficit se consigue o se computa a través de las partes, ¿no?, de las comunidades autónomas que vertebran territorialmente el Estado. Por lo tanto, realmente la exigencia, quien responde en Europa es el Estado español, pero para hacer sus cuentas el Estado español primero tiene que en el interior repartir la deuda entre todos los acreedores que son las comunidades autónomas y de ahí sacar la media que luego podremos responder ante Europa. A lo que voy, en el verano de 2011 se reformó de una manera intempestiva y precipitada la Constitución española. Ese documento que parece intocable, para esta materia en concreto, se pudo reformar y se pusieron de acuerdo los dos grandes partidos y se llevó adelante. Y ahora estamos de alguna manera pagando, digamos, esos pecados de esta reforma intempestiva de la Constitución en un elemento que efectivamente venía impuesto por Europa, pero que es una exigencia de déficit que abarca al Estado y a todas las administraciones públicas que lo componen, empezando por las más importantes y superiores, que son las comunidades autónomas. En definitiva, hasta que no abordemos con decisión la reforma del Estado, una reforma que solamente puede ir para hacerla de alguna manera funcional y racionalizar la estructura de la pluralidad del Estado español en clave federal, no solucionaremos este problema del déficit y otros muchos que vienen a continuación. María, logo do dito por Xoán e Alfonso, a ver, que son moitas cousas. A ver, pues, penso que por unha vez vou ser a concreta da mesa, non? Porque, dende logo, penso que o tema do déficit é moito máis concreto, o tema que se está tratando moito máis concreto, un debate sobre política económica na Unión Europea, o que é un debate sobre a estrutura federal actual, desexable ou futura do Estado, non? Vamos a ver, eu penso que este tema do déficit é un debate moi pasional, non? Onde é moi fácil que interveñan factores distintos dos que deben de intervenir. Penso que cando se refiren a estas cousas de que hai que sacar os criterios políticos, refírense concretamente a isto. A min cóstame entender por que é tan difícil plantexar que nos guste ou non nos guste, acertada, atinada ou desatinadamente, estamos nun marco superior, que é o marco europeo, onde hai uns criterios, uns obxectivos comuns, como no seu momento se exixiron criterios de infracción, ademais, para converser ou para entrar no euro naquel caso, non? En este caso, ese criterio é o déficit, que, insisto, nos pode gustar máis ou menos, podemos ter un debate eterno sobre política económica, pero neste momento é o que hai. Ben, eso trasladado a España, insisto, pese a que paixonalmente, non, que é moi difícil tragar, é moi difícil asumir que o déficit, o reparto pode ser asimétrico, o que tamén é certo é que non é nada distinto o que estamos a exixir nós como españois no marco da Unión Europea. É dicir, as nosas condicións non son as mesmas que as de Alemania, que as de Francia, que as de Italia, que as de, non sei, o Reino Unido, quen sexa. Polo tanto, non podemos ir ao mesmo ritmo, non podemos converser na cifra do déficit desexable no plazo temporal que nos deron, polo tanto, pedimos, e demandamos ao longo de todo este ano máis prazo, máis flexibilidade, máis para chegar. Ben, pois penso que o debate autonómico, salvando as distancias, é moi parecido. Se asumimos que as condicións de partida das diferentes comunidades autónomas non son as mesmas, entón pode ter encaixe isto do reparto. Dito isto, o que non se sostén polo outro lado é que dentro deses criterios asimétricos ou dentro dese reparto asimétrico se perxudique a aquelas comunidades que están nun equilibrio orzamentario, que están cumprindo coas súas contas, que están asumindo un teito de gasto, é dicir, casos como o galego. Non sería demasiado justificable, sería moi difícil explicar a xente por que nós temos que seguir sufrindo axustes abruptos en detrimento de outras. Penso que cando o presidente Feijóo fala de solidaridade, pero que fala tamén de xustiza, está equilibrando estas dúas cousas. Por un lado,
este reparto, porque evidentemente as condicións de partida non son as mesmas, porque os criterios, por exemplo, por poñer un exemplo, o tema de Valencia, que o sacastes antes, non? Obviamente o desplome de ingresos que tivo Valencia como consecuencia da virulencia da crise é moi distinto ao desplome que tiñeron outras comunidades, vale? Outra cousa, nos podemos meter tamén na estrutura de gastos, é outra cuestión, non? Pero ben, se asumimos esas condicións diferenciais, insisto, aí entra a parte de solidaridade que lle pedimos a Europa, por lo tanto, o xusto é que nós tamén tal, agora ben, que tampouco nos vai a perxudicar. Penso tamén que isto é un debate, non sei se perdido, pero un pouco, bueno, pois como mellor non merece a pena quemar as naves neste debate, entre estas discusións entre déficit asimétrico sí ou non, e botar os restos no Consello de Política Económica Financeira, onde se van a decidir os criterios de reparto, onde por primeira vez ao mellor nos escoitan con temas de dispersión poboacional e outras condicións obxectivas, como dixo o presidente, ou criterios máis ou menos estrictamente económicos, e aí ao mellor é onde hai que botar os restos e non nestas pelexas. Lo que pasa é que ese órgano, el Consejo de Política Fiscal, es un órgano manifiestamente mejorable. Es decir, que sus reuniones salgan con fracaso tras fracaso, ¿no? A lo que voy para concretar, cuando me decías de la referencia a la estructura del Estado y su salida en clave federal, uno de los elementos determinantes del Estado es precisamente del Estado federal o de la configuración federal, que en definitiva, ¿para qué engañarnos? España viene funcionando como un Estado federal, aunque no se llame Estado federal, y con, digamos, en cuanto al aspecto de la distribución territorial del poder, pero precisamente donde está fallando más es en este aspecto del principio cooperativo, que es un elemento también determinante de todo el federalismo, y el principio de solidaridad, que lo tenemos proclamado en la Constitución, pero no lo tenemos desarrollado. Y en estos aspectos, cuando se habla de los déficits comparativos, y que si una comunidad tiene tanto, otra ha hecho los deberes, y por lo tanto no se debe exigir de tal manera, lo que se está poniendo de manifiesto es una cierta insolidaridad entre unos y otros, que, digamos que, muy bien, usted ha hecho sus deberes, pero también tiene que tener en cuenta los demás porque no han podido hacerlo, o porque no han podido llegar a donde usted ha llegado, o cuáles son los costes que usted ha asumido hacia sus ciudadanos que otros, pues las circunstancias que sean, no han podido hacer, ¿no? Entonces, solidaridad, muy bien, y justicia, pero también desde una perspectiva cooperativa que ahora mismo no existe, porque no están desarrollados estos mecanismos elementales en una estructura federal del Estado. Y por otro lado, también, de alguna manera, nos estamos adelantando un poco, aunque yo he dicho que el Consejo de Política Fiscal es un órgano bastante inoperante, pero hasta ahora lo único que tenemos es, en la respuesta a Europa, digamos, la visión o la opinión de un partido, un partido que evidentemente, hombre, no es poco porque es el partido que está gobernando el gobierno de la nación, pero habrá que ir a ver qué pasa en el Consejo y qué dicen el resto de comunidades autónomas que tienen otro color político. Pero o que tamén hai que ter moi presente, na miña opinión, é que en relación co tema da solidaridade e demais que se está poñendo en riba da mesa, que eu mesma puxen, ollo, que tamén hai outras cousas que son menos solidarias e que nos van máis ao bolsillo directamente. Refíreme moi expresamente a que se ese objetivo de déficit non se cumpre, que é un objetivo común para todas as comunidades autónomas para formar parte do déficit do Estado, todavía a semana pasada veu unha amenaza de Europa, da Unión Europea, de que os desaxustes, os desequilibrios que nos iban a recetar. Entón, se incumplimos todos, e a multa é para todos, a penalización tamén. Pero Europa é generosa, tamén ha ido prorrogando, ha ido perdonando, es decir, al déficit del Estado tamén le ha dado unha prórroga, le ha dado unha segunda oportunidad, pues puede dar unha tercera. A mí me gustaría situar o debate, creo que non vou caer na trampa de que se me diga, non, este é o marco que hai, isto que tens que aceptar, e poñelo a comparanza co proceso de integración na Unión Europea, porque aquelo fora un acordo de forzas políticas de distinta cor para establecer un espacio económico e monetario. Agora mesmo se poden introducir outras modificacións no seo da Unión Europea sin ter que ir a políticas de axuste no déficit, ou de axuste no gasto, que son dous conceptos que están moi ligados un ao outro. Existe a posibilidade de, por exemplo, ampliar a banda de fluctuación dunha moeda. E iso fai que ti podas xestionar a débeda ou o gasto público dunha maneira distinta. Non está todo no déficit. E, ademais, insisto, toda a Unión Europea está avanzando na
ou a media, na contracción da súa economía, porque insiste nesa política. O que temos que facer será cambiar iso, non perseverar no erro. Claro, pero mentres eso non se poida cambiar, Xoan, que o que dicía... Todos con brevidade, Falábamos de solidaridade e falábamos de xustiza colectiva e de criterios obxectivos. Primeramente, a política e ideoloxía, e como ideoloxía dificilmente pode ser obxectivable. Por lo tanto, aquí vai haber intereses políticos e, por lo tanto, intereses de parte. Es que detrás del déficit hai mucha ideología. Claro, e logo formas de... A economía xestiona coas ideas, non dunha forma abstracta nin con xestores, simplemente. Logo, o que tamén é certo, e isto, Alfonso, aínda que un tema colateral, sí que me toca moi de perto, porque eu non aceptaría nunca decir que agora mesmo España na práctica é un Estado federal, porque non hai blocaxe competencial. Incluso en este exemplo do déficit vémolo, e é que se transfiren competencias en materia de educación e sanidade que implican un gasto adicional para as comunidades autónomas que non asume o Estado, pero o Estado lle di ás comunidades autónomas como teñen que implementar a súa política. É dicir, pagas, fas o que les queres e non tens blocaxe Estado competencial. federal imperfecto. Non chega. Imperfecto, precisamente porque hai que perfeccionar en estos aspectos. O que vou, eu de partida dixen, se tivera a capacidade de xestionalo, que non o teño, asumo e defendo que ten que haber asimetría, como entendo que ten que haber asimetría para moitas cousas. E me alegraría moitísimo que o presidente da Xunta e a conselleira de Facenda, cando foran a Madrid, pois defenderan desta vez sí, non como a anterior, que dixeron que iban a dar unha posición crítica, ao final tragaron con todo, desta vez sí, fagan valer criterios que nos fan a nos particulares. Ti mencionabas non que é a dispersión poboacional, pero tamén o avellentamento. Nós temos unha pouca poboación en idade productiva. Para nós, xerar riqueza económica nos costa moitísimo máis que a outros. Consecuentemente, eso tamén ten que estar visible no déficit. E no noso déficit tamén conta o feito de que temos moita xente maior e que habitualmente o gasto público tamén está asociado ao volume de persoas en idade avanzada. A ver, en relación María, co primeiro, rapidamente. o que non podemos tampouco estar continuamente cuestionando o sistema. Insisto, ese é outro debate que cando queras abordamos. Pero cando me ves co tema da austeridade, das políticas de austeridade, que efectivamente teñen unha carga ideolóxica, que efectivamente podemos estar hasta de acordo en que un camiño equivocado, polo menos que os resultados non está dando, eu podo hasta concordar. Pero ese é outro debate completamente diferente, que está claro que o que temos en riba da mesa neste momento é un objetivo que hai que cumplir sí ou sí a curto plazo. Xa chegará o momento que se cuestione o outro. Non fa falta ir a... Non, María, perdona. Tiveron unha oportunidade de ouro hai 2 semanas, cando se baixaron os tipos de interés, o mellor cambiasen a política de inflación ou metesen unha inyección monetaria na Unión Europea ou comprasen bonos ou fixasen eurobonos, e que hai múltiples alternativas, pero ese é outro debate. En relación concreta co déficit, efectivamente, deste tema onde hai que insistir nos criterios. O tema da sanidade, por exemplo, é moi distinta. Xestionar a sanidade, o gasto de sanidade en Galicia, coa dispersión e o avellentamento, efectivamente, que en Valencia, onde teñen 3 localidades centralizadas, moi diferente. Entón, a mí recoñéceme eso. Por outra parte, no déficit, efectivamente, está a estrutura de gastos. Galicia cumpliu coa estrutura de gastos perfectamente. Está continuamente controlando, mirando con lupa cada euro e o destino de cada euro. Vamos á estrutura de ingresos. Efectivamente, cando vostede faga o criterio de financiación e cando diga cal é a partida destinada, neste caso a Galicia, o resto de comunidades, a min recoñéceme o avellentamento, recoñéceme a dispersión, recoñéceme eses criterios. Cando o presidente di voluntad de acordo sí, solidaridade tamén, pero intereses de Galicia por encima de todo, estáse referindo a eso. Vamos ao Consello... Se referiu en un ano a eso, Ben, vale. E logo fixo? Vale, sí, pero é o máis cumplidor de todos. Pero é o máis cumplidor de todos. Que ten que ver? Pois co peso co que foi hai un tempo, o mellor non é o que vai. A ver, que temos que pechar tema, E o presidente Feijóo, eso non era o desa responsabilidade. Non, a ten toda, pero que non me cabe dúbida ninguna que vai executar e vai exercer esa responsabilidade. Alfonso. No, cuando decía María que no es el debate, y yo te interrumpí, te voy a interrumpir, es que realmente creo que es el debate claro sí. Porque quién está... Pero no en este momento. No, es en este momento porque ¿quién está mandando en Europa? ¿Quién está gobernando Europa? Partidos conservadores que aplican políticas neoliberales en las cuales uno de los elementos fundamentales es, digamos que a través, no del pretexto, porque es una realidad, pero sí en el contexto de la ideología que ellos defienden o aplican en sus gobiernos. Hablamos de Alemania, hablemos de la Comisión Europea, de la composición del Parlamento Europeo. Digamos que está en esa clave, en esa lógica de el déficit como un elemento
de, no digamos de desmantelamiento de los servicios públicos, del estado del bienestar que se construyó de la Segunda Guerra Mundial, pero sí que contribuyen, digamos, a esa línea ideológica. Y de alguna manera esto no es verdad. Es decir, estamos alimentando una gran mentira. Es decir, el problema deficitario, el problema del ahogamiento de las administraciones públicas en todas partes de Europa no viene tanto de las políticas o de los gastos que se hayan realizado en estos años en la prestación de servicios públicos, como de la inmensa deuda que ahoga a los estados europeos, producida por parte de los mercados especulativos financieros internacionales, a los que hay que devolver con unos intereses cada vez mayores esta deuda. Es decir, no tanto de las políticas de los estados como de las deudas que hay que pagar para financiar las políticas, ¿no? Teño que ir a publicidade, María, 20 segundos se queres dicir algo. Que cambiamos de asunto. Non, é que non dá tempo, non? Me vas a todavía dicir... estoy un pouco abraiada por eso de conceptualizar, porque en Holanda, é verdade que en Europa manda a Merkel teóricamente, pero que tamén está claro que o que lle pode facer fronte como segunda forza François Hollande, que de neoliberal ten o mesmo que, non sei, que, bueno, pues, que Keynes máis ou menos, pero vamos, o que iba a dicir, que tampouco é moi exacto esa receta que se está a dar aquí de que si as políticas ou de onde ven o orixe e demais, home, cando queres poñer encima da mesa que o verdadeiro problema de España non está na débeda pública, senón na privada, entón ao mellor empezamos a falar de outras cousas, é dicir, tampouco ese razonamento tan sinxelo, non, das políticas de austeridade veñen motivadas pola especulación de mercados financeiros, home, eso é moi interesado, evidentemente non, están os señores que compran pisos, evidentemente non, pero tampouco se está desmantelando o estado de bienestar por ese aquí, aínda que non o pareza, mando eu, así que imos facer unha pausa para a publicidade e a volta seguimos con outros asuntos que queremos abordar cos nosos contertulios de hoxe.